Boas unha vez máis na Academia de Danzas, continuamos cos vídeos de achegamento ao baile tradicional galego e continuamos co ritmo de xota. Nos vídeos máis recentes vimos como realizar o movimento básico de balseado e opcións de paseo. Entón agora toca ver posibles inicios de punto. Ben, imos a ver entón unha estrutura de inicio de punto que denominaremos toco adiante e toco atrás. Para aprendela, imos a ir sobre o adiante atrás de muiñeira. E recordábamos que tiñamos unha perna base e unha perna que debuxaba. A función da perna base era pisar e impulsar para que a perna que debuxase ou adiante ou atrás. ¿Sí? Entón, quedámonos con esta idea e aplicaremosla agora co toco adiante e toco atrás. A primeira das diferencias que imos ter é o reparto do peso. Vimos que no adiante atrás de muiñeira a perna base pisaba e impulsaba e o peso pasaba á perna que debuxa. No toco adiante e toco atrás de xota, non. Sempre vou estar co peso na perna base. E vamos a ter na nosa cabeza os números 1 e 2, de xeito que 1 é o salto, o impulso, e 2 sería o toco adiante ou o toco atrás. Sí? De xeito que 1, 2, sí? E agora para atrás. 1, 2, sí? A tempo máis real sería 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Vedes o do peso, se eu deixo de tocar e levo a perna ao aire, a perna que debuxa ao aire, vedes que non habería ningún problema, non perdería o equilibrio. Por qué? Porque a miña perna base é a que ten o peso, sí? 1, 2, 1, 2, sí? Pero imos a tocar 1, 2, o 2 toco, 1, 2, e no 2 toco, sí? O mesmo co outro pé. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Agora só queda decidir cantas veces imos a utilizar esta estrutura e combinala con algunha outra para obter un punto. Entón, proposta miña, imos a facer toco adiante, toco atrás, toco adiante e utilizar dous arrimos, que tamén é unha estrutura que xa coñecemos de vídeos anteriores. Entón, primeiro realizaremos o toco adiante, toco atrás, toco adiante. Xa sabemos como se fai. Piso, toco, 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 ¿sí? De aquí teño que volver a realizar un impulso coa perna base para que a que debuxa, que é a miña dereita, abra, ¿sí? Entón, impulso e a dereita, que era a que debuxaba, abre. E agora a perna base non ten peso, pasou á dereita. Entón a perna base arrima. E agora cambian as tornas. Segundo arrimo. Entón, temos a dereita, que era a miña perna que debuxaba, lista para pasar a ser perna base e comenzar de novo punto. E agora, impulso abro, arrimo e arrimo de novo. Sí? Entón, o punto quedaría 1, 2, 1, 2, 1, 2, abro, abro, piso, 2, 1, 2, 1, 2, abro, abro. Importante o salto para ter facilidade de apertura. Imos a ver entón a estrutura con música. Ata o seguinte.